palabra agora a Anselmo López Carreira, non? Porque nos fala da festa de historia de Ribadavia. Moi ben, boa tarde. Escoitase perfectamente, non? Sí, tal vez demais. Primeiramente, teño, por suposto, que agradecer a Real Academia Galega que confiase en min, unha satisfacción moi grande. Desde logo, as palabras introductorias do profesor Pejerto Saavedra, bastaba con dicir que hoxe son simplemente xubilado, nin profesor desto, nin do outro, xubilado. Moi ben. Por certo, decía Pejerto que a intención é que o mellor sería que cada un destes comentarios sobre respectivas festas se celebrasen no lugar en que se celebra, en que teñen lugar. Eu alégrome de que non sexa así, porque ao mellor algo que teño que decir da festa de historia de Ribadavia produciría moito disgusto in situ e non podería eu garantizar a miña integridade persoal ali. Eso é verdade. En primeiro lugar, a festa da historia é unha das bellas festas historicistas que se celebran en Galicia. En Ribadavia, aí están as datas que se vai celebrar. Xeralmente o derradeiro sábado de mes do mes de agosto é o momento culminante da festa. Está declarada tamén de interese turístico nacional. O éxito, como ocorre non na medida que acontece co de Lugo, pero sí que tamén, desde o punto de vista de participantes e visitantes, a prensa falaba últimamente que na anterior edición pasaran dos 70.000, o cal para unha vila como Ribadavia pois é moi importante, e non hai nada que decir desde o punto de vista da celebración dunha festa, non hai nada que decir en contra, non hai nada que obxetar pola miña parte. Non é cuestión de poñerse no plan repugnante academicista de ver se cumplen ou non cumplen os requisitos de fidelidade á historia. Como aquí enumero algunhas das cousas, pois a gastronomía da época medieval, inténtase recuperar, música, baile, danzas, a xente vai vestida en plan medieval, hai diversos tipos de representacións, torneos, o cal xa sería discutible que houvese torneos en ningún sitio, ni siquiera de Galicia, aínda que Frosar nos fala dun torneo nalgún lugar chamado Besances, que se pode pensar que sería Betanzos, quizáis, pero fala cunha cosa especial. En Ribadavia non o sabería. Hai recreacións da época en canto ás armas que lucen os participantes, o vestiario, a propia moeda, establece ese cambio de euro por maravedí. Moi ben, nese sentido, pois eu creo que se poden aplicar todos os parabéns que se estaban aquí falando da festa do Arde de Lucus, sin ningún xénero de dúbidas. Esta é unha festa, en certo sentido, tradicional, se falamos da antigüedade. Ben, quizáis remonte tamén ao século XVIII, non moito máis atrás. Non hai documentación anterior para certificar que sexa unha festa moito máis antiga do século XVIII. Inicialmente formaba parte das festas do Portal. Hoxe en día é unha festa con personalidade propia que se sitúa máis ou menos nas propias datas, co cual o calendario festivo de Ribadavia queda moi redondo, porque está a festa da historia, está a festa tradicional de Ribadavia do Portal e está a mostra de teatro tamén, o cual está todo ese mes, incluso supera o mes, moi ocupado con actividades sumamente interesantes, lúdicas, culturais, gastronómicas, etc. Sabemos, consta documentalmente do ano 1781, que xa se viñan celebrando desde antes estas festas que daquela formaban parte, efectivamente, da festa tradicional de Ribadavia, festa da Virxe do Portal. Parece ser, segundo os informantes que se ocuparon do tema, que saberemos que en algúns casos non son excesivamente fiables, nesto supoño que sí, se remontan máis atrás, aí sí que vamos estar no terreo da discusión. Di que subsistiu ata a Revolución de 1868, en que se suprimiu. Volveuse a recuperar cento e pico anos despois, 1989, co cual é unha das máis antigas. Falamos outro día que non sabemos se a festa vikinga de Catoira é bastante anterior, se cada de 20 anos antes, probablemente. Pero destas festas típicamente historicistas é unha moi antiga e acontece o mesmo que co Arde Lucus non é unha iniciativa
digamos, puramente institucional, sino que son organizacións de base que a foron recuperando e desde o ano 1998 houve algunha entidade anterior ou, digamos, entidades que foron cambiando o nome co mesma xente que as impulsou desde o principio, ou se existe unha fundación Festa da Historia que é encargada da súa organización. Inclúese entre toda esta panoplia de festas historicistas que tanto éxito están tendo por Galicia. Cubren un espectro cronolóxico moi antigo, desde esta de Ardelucus, que é época romana e, polo visto, tamén prerromana, pasando pola romería vikinga, que nos situaría no século IX, X, por exemplo, en Catoira. Hai algunha que teño que citar, máis que festa, era feira, que era unha, non sei se sigue celebrando na Coruña, a feira teña un nome realmente pavero que nos dá un pouco a imaxen tamén do que pensaban seguramente algúns membros do poder local. E era chamada la fiesta medievali del siglo de oro. Non deixa de ser interesante. Medievali del siglo de oro. Ata temos a da Reconquista de Vigo, que se sitúa no século XIX, porque é a reconquista, naturalmente, da guerra contra o francés. Certamente, todas estas están acompañadas por un éxito enorme, todas as festas, as medievais e as non medievais. Aquí centrome no tema das medievais. E cabe preguntarse por qué, como antes facía a pregunta respecto a Ardelucus, por qué concita tanta participación e este éxito tan crecente. Eu atrévome a poñer outros dous elementos quizás, bueno, pues un pouco máis academicistas que os que se traían a colación con respecto a Lugo. Unha é que quizáis podemos rastrear hasta ali, ata a Idade Media, a orixen do fenómeno urbano. Todas as cidades actuais, poboacións, vilas e cidades urbanas, o mundo urbano actual leva as súas raíces directamente, aínda que logo se remontaría máis atrás, pero con un bache longo e moi fondo, todas nos levarían ata a Idade Media. Co cual, pois, o escenario é moi fácil de imaginar e de vivir sin necesidade de alteralo por outros medios máis artificiosos. Basta que nos movamos polos cascos históricos para que esteamos realmente na cidade medieval, non efectivamente na fisonomía que hoxe nos mostran urbanísticamente, pero sí polo menos no trazado das rúas. Entón quédanos moi próximo, porque o estamos vivindo cada día. Cando entramos no casco histórico dunha cidade galega actual, europea, estamos entrando no casco medieval. Eu recollendo aquelas palabras de Napoleón que lle decía aos seus soldados desde estas pirámides 2000 anos nos contemplan, e eu teño dito a moita xente, pisando estas rúas 1000 anos nos contemplan. É, polo tanto, un pasado que está próximo e que está vivo, porque deixou unha pegada urbanística moi importante, que se mantén aí e que ademais se protexe. E todo o mundo é consciente deso e da necesidade de protexela. Logo hai tamén outros elementos que son menos históricos, ou, se quere, historicistas. Os mercadiños estes teñen un éxito enorme, aínda que realmente estean encomendados, a veces creo que se trata xa de grandes empresas monopolísticas que van de unha cidade a outra e que non é nada tan espontáneo como pode parecer a primeira vista. Os que están vendendo esas hamburguesas, os que están vendendo aqueles platos exóticos, realmente os repiten aquí e alá, os atoparemos na festa de Ribadavia, os atoparemos na festa medieval de non sei onde, pero non son medievais porque tamén os atoparemos na Reconquista do século XIX en Vigo. É exactamente o mesmo. O certo é que hai unha gran participación local, cantidade de xente do lugar, por exemplo, en Ribadavia, na Festa da Historia, cantidade de xente dali que o asume como algo que é un sinal de identidade da vila, e eles mesmos se visten, se fan os vestidos, se preparan as armas, hai modelos que se presentan como modelos propios a seguir, e que efectivamente a xente reproduce, a asistencia foránea é enorme, entón isto efectivamente vai ter unha repercusión
económica que ninguén pode pasar por alto por moita crítica que se quera facer. É dicir, a hostelería ten unha entrada enorme e iso pois, é algo que é benvido e que debemos darlle os parabéns ao que organizan isto desde ese punto de vista. O sea, que eu comparto exactamente todo o que anteriormente se decía con respecto non só a Lugo, sino a todas as festas historicistas que están recreando un pasado, pero xa non incluso desde ese punto de vista, sino desde o punto de vista dos beneficios que ten para a localidade en todos os aspectos. Pareceme que iso é algo que hai que ter en conta. Son festas, efectivamente, todas elas de recente implantación, todas elas. Non teñen esa tradición antiga popular. Malia a historia, como digo, quererse remontar, como agora veremos, será certo ou non, pero quererse remontar a unha tradición medieval. Dice que a festa de historia está recuperando unha festa medieval. Dinse máis cousas que non son en absoluto certas. Verémoslo agora. Por certo, tamén, é verdade que a tradición estáse reinventando e que todas estas tradicións son moi novas. Non obstante, pode haber outras, especialmente algunhas que quedaron aí fosilizadas ou conxeladas no ámbito religioso, que seguramente levan moito máis atrás. Eu penso, por exemplo, nas festas do Corpus. Creo que a festa do Corpus, non no formato tan contrarreformista que presenta hoxe, excesivo, pero sí que as festas do Corpus, e especialmente nalgúns aspectos que quedaron aillados, unha danza de penlas en Redondela, creo, unha danza de espadas, pois a mellor en Aldán, unha coca en varios lugares, non? Sobre todo no norte de Portugal, pero tamén en Galicia e Salbuce. Isto está nos levando ao mundo gremial das confrarías medievais. O sea, que aí sí que hai unha tradición longa, aínda que o espírito tridentino as cambiase, as revestise dunha religiosidade excesiva, que eso sí que xa os capuchóns morados de toda esta xente que hai a isto xa é unha tradición distinta. Tamén é tradición, pero é distinta. Non é certamente a nosa. Aquí entramos en terreo movedizo. O problema que eu lle vexo a festa da historia de Ribadavia é que se presenta non xa como unha festa medieval, sino como a festa que recolle a importante tradición xudía de Ribadavia. Ben, isto débese especialmente a un libro, un traballiño pequeno que se publicou, como sabía, en 1915 por parte de un dos estudosos locais, que é Meruéndano, Leopoldo Meruéndano, que publicou dous traballos, un en formato independente, Los judíos de Ribadavia, e logo tamén outra que é sobre a festa da historia, publicado no Boletín da Comisión de Monumentos de Ourense. Entramos aquí nun momento que eu non acabo de explicarme excesivamente ben por qué, que a principios do século XX o iniciador desto creo que foi un ourensán, un clérigo ourensán, que é Benito Fernández Alonso, que sobre 1902 no Boletín da Comisión de Monumentos de Ourense publicou Los judíos ourense, e chega a decir, é unha forma moi interesante de expresalo, non compromete a nada, que si non la mitad de la población, di prácticamente de manera textual, si non la mitad de la población, cerca de ella andaría los judíos de Ourense en la Edade Media, serían a mitad de la población. Bueno, pois isto causou unha especie de furor, porque eu me tiña topado con moita xente en charlas, ahora todo o mundo reivindica o xudaísmo. Me din, eu son de unha familia xudía porque a familia se apellida Pérez. E digo, bueno, Pérez, si había xudeus que se apellidaban Pérez, pero a metonimia non vale. Non é que todos que se apelliden Pérez foran xudeus, non? Pois sí, porque nun documento aparece non sei que. E agora parece que algunhas poboacións pois teñen a gran signo de honra, de antigüedade e de nobreza ter unha gran tradición xudía. Vivían moitísimos xudeus ali en Ourense, vivían moitísimos xudeus. Ribadavia nos di, el fuero municipal de Ribadavia, Meruenda nos di la existencia desde antiguos tiempos, non sabe canto. Chega a decir dunha maneira non tallante, pero sí
en fin, que desde o século XII, probablemente. El recoñece, como estudou o Fuero Municipal de Ribadavia, di, a verdade é que o Fuero Municipal ni nos menciona, Fuero Municipal, que debe ser de por aí tamén, do século XII, de Ribadavia, ni nos menciona. Pero isto non quere dicir que non nos houbera. O que pasa que estaban tan misturados, tan asimilados á poboación, leábanse tan ben todos, que facían festas xuntos, e entón o Fuero de Ribadavia non tiña necesidade de mencionarlo. Todo vale para todos son iguais, pero o sabía desde o século XII. Bueno, a poboación é un hecho indudable, del cual han quedado perdurables recuerdos. Malea non haber mención no Fuero Municipal, tal. Perdurables recuerdos. Pois tanto el, Meruéndano, como outro autor máis serio, máis riguroso, o gran historiador de Ribadavia, Samuel Eiján, pois chegan a falar nas fotos, por exemplo, creo que precisamente aquí nesta aparece a foto da Porta Nova de Ribadavia. Bueno, pois aí se chama Puerta Nueva del Barrio Judío. Non se chamaba Puerta Nueva del Barrio Judío. Era unha das portas que tiña Ribadavia. O que pasa que a esa porta iba a dar unha rúa na cal viviron xudeus. E entón daí se deduce que esa rúa era a rúa dos xudeus. A rúa da xudiaría, que non se chamaba así nada de media, vivían xudeus, saberemos agora en que porcentaxes podían vivir, pero non eran absoluto. Chamou a atención, non sei se o cambiarían no último ano, pero ata hai pouco, que isto leaba a un despropósito enorme, a unha desmesura. Chegabas a Ribadavia, entrabas na zona antiga e un cartel que puña barrio xudeu. E era o barrio xudeu dun lado a outro. En Ribadavia non hai barrio medieval, non hai barrio antigo. É todo el barrio xudeu. De acordo? Esta desmesura, volve a repetir este home Meruéndano, que en Ribadavia existiu unha nosa población escosa fuera de toda dúda, non o demostra en ningún momento, non hai ninguna documentación para demostrar que houve unha numerosa población, e incluso chega no século XIV, chega a estimar unha población judía de 1.500 habitantes. Nesa altura, despois da peste negra, de finais do século XIV, que cando el di que está documentado, non debía haber nin 1.500 habitantes en toda Ribadavia. Non había nin 1.500 probablemente. El di que era a mitad da poboación. El supón que nese momento había 3.000. Mira, 100 anos despois, en Ourense, que era ben máis grande que Ribadavia, eu teño calculado que podía haber sobre 4.000 habitantes. Sobre 4.000. Por lo tanto, que había no século XIV, ainda se me dixera, a final do XIII podía ser, pero a final do XIV eu o desbotaría. Pero que nos di, botalle a culpa ao cronista Jean Froissart, a un cronista francés, Jean Froissart. Entón, bueno, Jean Froissart escribiu unha crónica do século XIV, e diremos que estará perfectamente documentado. Jean Froissart di, tiñan un problema estas crónicas medievais, que non puñan comas. Entón, logo, hubo lecturas, a boa lectura é a deste editor, que ven de Lettenhove, do século XIX, creo que Aspón ben. E en Seyú, bueno, fala do asalto das tropas do Duque de Lancaster a Ribadavia. Fíxose famoso, incluso hai unha das edicións da crónica, hai unha ilustración preciosa, e di, entre uns e outros, morreron entre uns e outros, entre eles os xudeus, que había moitos en Ribadavia, e el, que había bastantes, entre uns e outros morreron 1.500 persoas. É unha exageración. Froissart non estivo nunca en Galicia. Escribiu a crónica por informes, datos que lle mandaba alguén, e el tendía a exagerar. Pues, por exemplo, o do torneo de Ribadavia, pues, a mellor é unha recreación que ven, é unha tradición daquele momento. Dicía, así a vila de Ribadavia foi tomada pola forza, e os que entraron tuveron un gran botín de ouro e de prata, especialmente nas casas dos xudeus. Pero el non di en absoluto que os xudeus morresen 1.500, porque hai mes ditos que morreron, que non morresen, pero se chega a pensar que morreron, e polo menos a mitad dos habitantes, que eran 1.500, e que a maior parte eran todos xudeus. Este aspecto é aquel
que nos ten que levar ben a facerlle unha observación á festa da historia de Ribadavia, porque está ben a festa da historia, pero non a festa da poboación xudea abundantísima que podía haber. Dice, imos ver cal é o patrimonio, que patrimonio ese tan abundante que pode haber en Ribadavia para xustificar esta exageración. Bueno, pois que hubo unha antiga rúa na que vivían os xudeus e que hubo unha sinagoga. A sinagoga, na documentación ourensá xeralmente e noutras, chamalle Casa de Oración dos Xudeus. Casa de Oración. Eran edificios entre as propias casas do trazado medieval. Entre as propias casas. Eu tendo a comparalo a decir que se podía parecer moito aos templos dos testigos de Xehová que hai nas cidades, porque eran grupos moi pequenos e non tiñan nada parecido a unha igrexa, non era nada monumental. De feito, por iso non quedou nada de ningunha das sinagogas. Hubo sinagoga en Ribadavia, hubo sinagoga en Tui, tiñan sinagoga en Monforte, tiñan sinagoga en Allariz, pero eran as chamadas casas de oración moi pequenas, moi modestas e sin nada especial que permitise que unha vez, por exemplo, logo foron vendidas, aforadas, convertidas en casas e non quedou ningún rastro porque non tiñan nada merecente. Non hai máis nada. Patrimonio material en Ribadavia, xudeo, non hai nada máis que o recordo documental de que hubo unha sinagoga e unha rúa na que viviron xudeos. Coñecemos eses personaxes, a documentación fálanos deses personaxes. Un médico, físico, Salomón, Abraham de León, que era o administrador do conde de Santa Marta, o conde de Ribadavia, un Judá Pérez, que non era de Ribadavia, tampouco Abraham de León era de Ribadavia, sería de León, era moita xente traída de fora como funcionarios da nobreza. Os físicos soían andar de un lugar para outro, iban exercendo a medicina en varios lugares. Judá Pérez fíxose veciño de Ribadavia a finais do século XV porque en Ourense se aplicou unhas leis dun concilio dunhas cortes de Toledo que obrigaban aos xudeus a vivir nunha determinada rúa. El non quiso vivir nesa rúa de Ourense e se marchou para Ribadavia, deixou de ser veciño de Ourense e se fixo veciño de Ribadavia. E a Mosé Pérez pasoulle exactamente o mesmo, eran dous vecinos, ou seja, que eses son os nomes que podemos decir xudeus que viviron en Ribadavia e aquel é o rastro material que queda. Meruéndano, sin embargo, con esa idea que tiña de tanta abundancia, nos di que a historia constituía, dixo el, unha evidente reminiscencia del pueblo judaico, que aquí vivió, e di que é unha pantomima representando un hecho de la historia del pueblo hebreo. Delata, di por su fondo y por su forma, non sei que vería, que es de origen judaico y que a los judíos es preciso atribuirla, constituyendo tal vez un número de los festejos que ellos celebrarían en sus fiestas particulares y que después conservaron. O sea, nos di, está clarísimo que a festa de historia é xudea. Por qué? Porque nos fala dunha pasaxe na que hai unha batalla na que participan Saúl, por exemplo, un rei xudeu e un rei filisteo. É unha pasaxe bíblica. Claro, todo o Antigo Testamento transcurre en ambiente xudeo, de acordo? Pero non era unha festa propia. Despois, el di, posiblemente, cando estaban os xudeos aquí, celebraban esa festa. E posiblemente, cando se convertiron ao cristianismo obrigatoriamente, traspasaron unha festa e ora é unha festa cristiá, pero que vende ali. As xuderías medievais galegas, a mellor coñecida é a de Ourense. Ourense ten unha documentación relativamente ampla, non só neste tema, sino outros, porque tuvemos a sorte de que Ourense, pola circunstancia que fose, conservou toda unha serie continuada de actas municipais que ningunha outra cidade galega, actas do Concello, medievais. Santiago ten restos dunha acta municipal, Pontevedra tamén, pero Ourense ten toda unha serie continuada porque un notario que estivo actuando moito tempo guardou todos esos documentos que conservaron ali. Comparemos Ribadavia, un caso que pode valer entre outros moitos, nunha tributación á coroa, creo que son os pedidos da coroa de 1464,
Ribadavia, Ourense, Monforte e creo que tamén Allariz, todos xuntos, cotizaban 2.000 maravedís. As xuderías deses lugares, é dicir, os xudeos desas 4 localidades puñan 2.000 maravedís. 2.000 maravedís o puñan os de Astorga, simplemente, sin decir nada máis. E os de Ponferrada puñan 4.600. Isto nos dá idea de cantos podían ser. Como que máis coñecemos, además eu fui un dos primeiros traballos de investigación que fixen, que me atraíu o tema moito, pois foi o dos xudeos de Ourense, publicado no Boletín Ourense, eu chego a calcular que no século XV en Ourense había 10 veciños, 10 familias xudeas, e multiplicamos por 5, nos quere dicir que a finais do século XV pois había moi poucos xudeos. Casi os coñecemos a moitos deles cos nomes, cos profesións, eran moi poucos. A finais do século XV foron obrigados a vivir nunha rúa, que era a Rúa Nova. Alguén pode pensar, este é a rúa, é o barrio xudeu. Non, non era o barrio xudeu. Aí tuveron que trasladarse os outros, menos estes dous que se marcharon para Ribadavia, que non querían vivir ali, lles asignaron casa, a outros veciños ya quitaron, pero incluso nese momento, como de Ourense conservamos padróns de tributación por rúas, no século XV sabemos cantos había, e teño claro que sean o 15% nesa rúa, o 15% dos veciños desa rúa. Probablemente no resto das rúas non vivise ningún. Non obstante, todo isto acabo de decir, no ano 1995 formouse a Red de Juderías de España e Ribadavia está xunto con Girona, por exemplo, con Toledo, con lugares que tiñan unha poboación xudía enorme e das que hai un patrimonio tamén visible, visitable e además de un enorme valor en todos os aspectos. Ribadavia apuntouse como socio fundador no ano 95 e logo se xuntaron Monforte, no que non hai nada de nada prácticamente, sabemos a mellor o nome dun xudeo. Algúnas destas cousas tamén que fan pensar en moitos xudeos son xa do antigo réximen da Inquisición. A Inquisición acusaba de xudaizantes como Franco acusaba de comunistas. Se todo aquel que estuvese en contra podía ser xudaizante. Non había nada deso. Tui tamén se xuntou e de Tui o único que sabemos é que hubo unha sinagoga, pero que non hai nada, por suposto, non que hai nada de nada. O obxectivo da Rede de Juderías de España é a preservación do legado histórico, arquitectónico, artístico e cultural. Non comprendo que pode aportar a ese legado Ribadavia. Pero logo tamén non o podemos calar. Eu por eso digo, claro, non sería honesto calalo. Hai un factor político por detrás, evidentemente. A Rede de Juderías de España está patrocinada pola Embaixada de Israel. E aquí hai unha maniobra de presentación do mundo xudeu por todas partes e unha maniobra de facer creer que efectivamente hai unha presenza xudía e que a xente se identifique, porque en Ribadavia efectivamente se identifican, a xente vístese de xudeos, hai a gastronomía xudía, etc. Por eso, eu creo que neste caso, como non habería noutras que se citaron, seguramente na maior parte non había nada que decir, o dos vikingos, o mellor dos cornos, podía ser criticable, tal. Aquí sí que hai un factor que está por detrás, que esta utilización do fenómeno pretendidamente histórico, pero falseado, moi escorado, que está sendo utilizado con determinados propósitos. Nada máis. Moitas gracias.